mociños todos, atención, moita atención, porque agora mesmo vai dar comezo a representación de vos todos, paradiños, os ollos postos aquí, pois vai dar comezo a historia xa máis contada dun rei, Forfantón. ¡Peques! A dunha princesa moi fachendosa. Os estampados xeométricos non están de moda, Jessie. Que por culpa das súas fantochadas foi perder o tesouro real, quedando na máis absoluta pobreza. Con que cartos imos comer? Vos estade? Con que cartos imos tear? Vos estade? Pero non vos preocupedes, porque... ¡Becas! ¡Ai, mica, becas! ¡Uns ponchos! ¡Ah! O tesoureiro xeneral. ¡Suslana! ¡Ai, no! Vai vivir unha aventura xa máis contada. Isto é estupendo. Mira, gran concurso da fada de Merchan. E atravesará os bosques para recuperar o tesouro guiado polos cantos dunha fermosa. Así que, con moito gusto, esperando que vos guste, presento vos a nosa obra, O Reino dos Fantoches.